non ten remedio. Cada vez que estamos xuntos nesta casa, o conto acaba sen pasar asina. Bueno, muller, que eres unha exagerada. Seguro que non hai problema que non se arregle. Coas miñas 14 horas as atende. Despistar o enemigo, a técnica do martelo, a lei do máis rápido e dalle un segurse. Pero que dis? Non me líes ti tamén. E non me veñas con fardadas. Atende, muller, son 4 trucos para tratar cos da casa, que nunca fallan. Amigos todos a miña avó. Primeiro despistar o enemigo. que só tes dúas oportunidades, ou telas unha tua nai e non volverás a hacerla, ou faz a técnica de despistar o enemigo. Está! Toma, trame nota e vai disto. Verde, azul e amarelo. E se podes, trae uns zapatos que quede ben a cada unha.
Bueno, Dios paz, por las armas de Cruzaltar, revolución de Cañón Franca. Amén. Bueno, vaya, por las asumidas de Papá Ramón, en mamá la otra. Mira que cachazo de tesoro. Esto sí va. No falta só. Jesús, dime de verdad que es una cosa Usted. que es rico, Carlos. No sé qué es rico, Carlos. Eu entendo que vai Jesús. Mustafa. Que es rico, Carlos. Cantare. Que es rico, que es rico, Carlos. Cantare. Que es rico, que es rico. Cantare. Agora eu vou te que es rico, Carlos. Esto está mal. Como estás cantando? Ai, eu não te conheceria. Ves como queridas. Que bo, pois, ten razón. Mas deixarse na familia non é tan difícil, pero cóntame, non tes os trucos. Que podo facer cando todos se poñen a berrar e ninguén se pon a corte de nada? Ai, mira. Esa sí que é amolada. Ese sí que non mareasco. Vida por vida, primero na mía. Así que uso o truco, haré do máis rápido. E como é? Mira. Iremos a ver que pasa. Thank
Sí, pero non sei se saberei poñelas en práctica. Aquí, pense, moi fáciles, pero non sei. Non sei eu. Si, muller, confía en mí, mami. Vas a ter que practicar, que non se fixo un día. Sí, pero na miña casa nunca podo saírme coa miña, porque sempre me gañan os sobrinhos, os irmáns. Ao final, sempre son eu a que ten que pandar. Ui, pois a miña avó facía unha boísima, creando non se ruxe. E mira, mira. Lo que hará es
chegar a casa, mas non sabía que usar andar. A tua avó, sin que era bellista. Si, é lista demais, é a puñetera. A que non me enseñou foi como non caer nos trucos das avós. Pois sí que é verdade. Vamos. Bájate. ¿Qué me voy a hacer si yo pienso que yo soy